Pois de da mañá 12 minutos, benvido, benvida. Grazas por seguir con nós despois desta benvida que sempre dá nos primeiros minutos sobre as 10 da mañá noso compañeiro Manu López. Hoxe conectaremos de novo entre as emisoras de Rías Altas e as de Compostela nesa simbiose de contidos. Bueno, pois estamos xa metidos na semana, na penúltima semana do mes de novembro, xa a decoración do Nadal, que pouco a pouco vai collendo forma e vai se espallando por Santiago de Compostela, supoño que polos diferentes recunchos que ten a capital galega e outros moitos concellos, porque o Nadal xa está aí a volta da esquina. Hoxe martes 19 de novembro de 2024. O igual que onte arrancamos o programa e ímolo facer xa con distintas convidadas. Non é a primeira vez que nos visita, pero sí que facía xa algún tempo que non estaba con nos. Convidámola e dixo, por suposto, que vou a analizar a actualidade de Santiago de Compostela. Ela é a tenenta da alcaldesa de Compostela, María Rozas. Benvida novamente a este estudio. Moi bo día a todos e a todas, é un placer estar aquí con vos de novo. Vaise librando a tenenta alcaldesa das gripes e destes cambios de temperatura non, levo tolo, para ser Santiago. Si, eu que teño dúas fillas pequenas, levo un inicio de curso horrible, vou de virus en virus. Bueno, pois un pouco de distancia sí, para que non saia daqui co virus posto. Bueno, María Rozas, onte, sin ir máis lonxe, participaba nunhas das xornadas onde os maiores que ademais onte coñecíamos datos dos maiores de 65 anos que viven en Santiago de Compostela, dos maiores que viven sós, non como alternativa ou decisión, senón que viven sós polas circunstancias. Bueno, pois Santiago de Compostela un pode pensar que unha cidade nova que o é, de estudiantes que o é, moi activa que o é, con moito ocio nocturno que o é, pero tamén hai unha responsabilidade para cos nosos maiores. Que ocorriu onte? A que veñen estas xornadas dos maiores e que conclusión se sacaron? Pois a verdade é que a xornada de onte, a xornada de maiores de onte foi moi interesante, foi moi enriquecedora e creo que proveitosa para todos os que estábamos ali. Como surdiu esa iniciativa? Esa iniciativa surdiu do Consello Municipal de Persoas Maiores, un consello de participación que reactivamos neste mandato, donde forma parte, aparte dos diferentes grupos políticos, pois entidades sociais que traballan coas persoas maiores. Nese Consello decidiuse que era interesante facer unha xornada en Santiago onde poderamos escoitar iniciativas de políticas públicas de outros ámbitos que sabíamos que funcionaran para estudalas, reflexionar sobre elas e poñer en marcha ou adaptalas á nosa realidade, non? Por iso onte tivemos o placer de escoitar a xente que viña do Concello de Barcelona, que teñen, pois, son pioneiros en moitísimas iniciativas públicas de atención aos maiores, pero non só de atención, senón tamén de promoción dos maiores, que creo que son dous conceptos moi interesantes, non? De escoitar. Tivemos tamén representantes de Madrid, tivemos representantes de Transversol, que é unha entidade que traballa en vivenda colaborativa, ou dos colexios oficiais de Psicoloxía, de Traballo Social e Educación Social do Concello de Santiago. A parte tamén dunhas poñentes de primeirísimo nivel, como pode ser a responsable do Inserso ou xente que está traballando en temas de investigación da soidade non desexada. Por abreviar moito e por sacar a conclusión, o obxectivo creo que foi cumprido. Penso que ali todos saímos con cheos de ideas para poñer en marcha. Púxose moito foco nunha cuestión que nos preocupa desde o goberno local e que preocupa as diferentes entidades que traballan cas persoas maiores, que é a soidade non desexada. E decías antes, Álvaro, o número de xente de Santiago, efectivamente temos 24.000 persoas maiores de 65 anos, das cales 4.000 e pico viven soas. Isto polo censo que temos, un de cada 4, podese decir que son maiores de 65, un de cada, ¿no? Un de cada 4, a verdade é que temos, non somos a cidade máis embellecida de Galicia, pero cada vez ese ritmo demográfico está aí.
Claro, das 4.000 persoas que temos que viven soas, algo máis de 4.000 persoas, pode haber moitas que tamén viven acompañadas e que teñan un sentimento de soidade, porque a súa rede de apoio pois non é a que debera, cada vez vivimos nunha sociedade máis individualizada e a soidade non desexada provoca grandes problemas de saúde física, pero tamén mental. De feito, está comprobado nos diferentes estudos que hai un empeoramento da calidade de vida cando hai unha soidade non desexada. Ese é un dos obxectivos que nos marcamos no Consello de Participación, de traballar e facer políticas para a soidade non desexada. É un obxectivo no que nos atopamos tamén moi sós, porque falta un marco estratégico tanto a nivel estatal como a nivel galego de cales poden ser as liñas a seguir, pero sí que é como unha das principais preocupacións que ten o Consello de Participación e ten incluso un grupo de traballo específico creado para propoñer iniciativas nese sentido. Iniciativas que poden pasar desde o acompañamento a iniciativas que vinculen pois voluntarios, que vinculen as farmacias, como pode ser o proxecto Radars en Barcelona, ou tamén para a soidade non desexada, pois o Servizo Axuda no Fogar é clave para facer ese tipo de acompañamento, non? Ese tipo de atención. Así que neso estamos. Bueno, pois é algo, a min particularmente, que os maiores formen parte do entramado político, penso que sempre bo, e sobre todo estos foros, non? Onde un aprende do que fan noutros lugares e ao final pois un pode ter pois distintas circunstancias de botarlles unha man. O dicías ao principio, que formen parte de maneira activa, que se sintan parte de un todo da propia sociedade e que non se sintan ailladas, que eu penso que ese é o dos factores, non? É que onte as expertas trasladaronnos dúas claves para que a xente pois non padeza de soidade non desexada, non? Unha é certo é ter unha rede familiar que cada vez ou un apoio, unha rede comunitaria que cada vez temos menos, porque cada vez vivimos en sociedades máis individualizadas, xa nin coñecemos os nosos veciños, e a outra que acabas de indicar ti é ter un propósito. Cada vez os 65 anos de agora non son os 65 anos de fai 30 anos. Temos unha mellor calidade de vida. Eso é verdade. Bueno, a nos ainda nos falta un pouco, pero queremos creer porque xa vamos camiño, pero sí, pero parece que hai unha mellor calidade de vida, non? Entón, eses 65 anos ou máis de 65 anos nunca foron tan novos. E teñen aínda por diante pois unha gran etapa aínda de anos, ou poden ter por diante unha gran etapa de anos, non? Entón, unha cuestión moi importante é ter un propósito. Sí. Un propósito xa está sobre todo xubilado. Sobre todo xubilación, sí. É que unha etapa que pode ser de andar perdido, non? De toda a vida facendo o mesmo e de repente unha obrigación de parar. Sí. Pode haber ocio, hai excursións, hai actividades onde os maiores sexan parte fundamental ou prioridade agora de... Sí, sí que hai, pero tamén é certo que creo que temos que chegar máis alá, non? Propostas de actividades para os maiores hai, tamén hai propostas, de feito reforzamos as actividades vinculadas a envellecemento activo, pero temos que ter esa capacidade de chegar para esa persoa que, bueno, pues que se sinta illada, que ten ese aillamento social, non? E como mellor nos anima a ir ata o seu centro sociocultural, que pode haber diferentes actividades, pero como está nesa situación pois de aillamento, de soidade non desexada, pois a esa persoa temos que chegar. Solo para rematar, un cuarto da poboación de Santiago, 24.000 persoas, non? Claro, Eu creo que non nos podemos permitir pois non contar con elas, non nos podemos ignorar este sector, este colectivo, non só porque sexan un cuarto da poboación, senón porque creo que tamén gañamos todos. Sen dúbida. Moitas veces vemos o colectivo das persoas maiores como un colectivo que xa non ten nada que aportar, e pareceme unha visión moi equivocada, porque teñen experiencia, son transmisores de sabiduría. Estou segura que esas propostas que sempre se fan e que temos intención tamén no goberno de reforzar de relacións interxeracionais son moi positivas. Uns orzamentos participativos de maiores, como tanto éxito tiveron o da xuventude, que se quere falamos, porque durante todo o ano deso se trataba a proposta dos orzamentos participativos da xuventude, era a propia xuventude de Compostela que dicía, pois estes 100.000 euros dos orzamentos que vayan destinados a isto, houbo cine ao aire libre, hoxe penso que tamén vai haber unha presentación que ten que ver cunha das actividades que propoñían,
pois está moi ben tamén, podería saber que o que queren os maiores para sacar adiante. Orzamentos participativos de xuventude, todo un éxito. Sí, a verdade é que eu estou moi satisfeita co funcionamento dos orzamentos participativos da xuventude, porque houbo primeiro unha participación moi elevada, que eso sempre é interesante, non? Os mozos e mozas, ademais, demostraron que teñen moito que dicir. E que non piden cosas raras. E que non que a veces pensamos estamos que... aquí, somos un pouco maduritos aquí, que pensamos, temos un concepto da xuventude de que nos poden pedir cousas raras, sí. E ao contrario, das 10 propostas gañadoras de entre 100 e pico propostas que houbo, e que, por tanto, se repartiu ese orzamento de 100.000 euros que tiñamos reservado, pois demostráronos que hai moito interese musical, hai non só interese musical, senón tamén de saúde mental. Eso foi tamén unha cuestión que saiu nos orzamentos participativos, cursos de formación en primeiros auxilios, interese tamén pola situación de benestar animal, e houbo propostas de adopción e de campañas de adopción para cans e gatos. A verdade que foron... Sí, bueno, onte, por certo, os boleches que se sumaron tamén a unha iniciativa tamén de adopción. Sí. E hoxe presentamos unha iniciativa nova que saiu deses orzamentos participativos, que se chama Folk Xove, que se trata dunha xornada dedicada á música tradicional galega. Sí. Que creo que pode ser moi interesante para os novos e non tan novos. Será o sábado día 23. Vale, unha presentación, sae de aquí, xa no Pazo de Raxoi fará esa presentación con todos os detalles das que tamén nos faremos eco. Outra das noticias, aproveitando a presencia de María Rozas, a tenenta de alcaldesa de Santiago de Compostela, ten que ver con un par de asuntos. Un deles, a pintada que aparecía onte nunha das entradas a Santiago de Compostela, que dicía textualmente maricóns fora de Santiago. Automáticamente o Concello xa eliminou, borrou, e tamén pois unha das sinais que pon de entrada a Santiago de Compostela, que tamén luce a bandeira LGTBI, tamén foi pintada, embarullada de negro. Isto é vandalismo, pero isto é moito máis. Non, eu creo que é moito máis que vandalismo, e que tamén será unha gran preocupación, porque eu non sei se estaredes de acordo comigo, pero houves un retroceso en cuestións de igualdade, en cuestión de respeto ao colectivo LGTBI, que a min preocúpame moito, non? E creo que ven derivado dunha permisividade que se permitiu nos últimos anos de escoitar voces e altofalantes da extrema dereita que veñen cun discurso que pensamos que nunca iba a volver ao noso país, non? Entón, bueno, é moito máis que vandalismo, é inaceptable este tipo de declaracións que van en contra dos dereitos e da igualdade entre todos e todas, que é algo, insisto, que eu creo que a miña xeración tiña xa como unha conquista que non había volta atrás, e que vexo cada vez en sectores máis vinculados á ultradereita un retroceso que a min preocúpame e moito como sociedade. Retroceso, tamén Ames padeceu circunstancias varias, tamén Ames ten entrada e saída do seu municipio coa bandeira. É unha preocupación, non sei se o Concello vai tomar algún tipo de medida. No día a día as políticas de igualdade están presentes, así o entendemos, pero claro, hai un sector que pode ter pulo en algunha agrupación política para sentirse libre de escribir nunha beira rúa maricóns fora de Santiago. De verdade que lle preocupa, non é algo puntual, así o entende? Non, é que eu non creo que sexa algo puntual. Eso é o que... Eu creo que Santiago sí que é unha cidade que acepta ben a diversidade por nosa historia, porque somos unha cidade nova, de estudantes, a universidade enriquece moitísimo nese sentido, non? A forma de ser que temos os santiagueses e as santiaguesas, eu estou moi orgullosa de como somos a xente de Compostela, pero eu creo que non é algo puntual, porque se fora algo puntual non o estaríamos vendo
en moitos outros concellos e non estaríamos escoitando a diario discursos que van en contra da igualdade ou que van en contra do feminismo. Eu creo que estamos ante unha situación de retroceso e que deberíamos preocuparnos non tanto por nós, senón polas novas xeracións que ao mellor pois eses discursos teñen máis calado. Aparte, esa pintada en calquera lugar sería denunciable 100%, pero nunha entrada de acceso de peregrinos foi como a conciencia, non? Eu creo que sí. Eu creo que sí, pero bueno, insistir en que é importante toda a labor que se faga de sensibilización. É complicado dar cos autores, autora, non sei, é complicado, é unha zona de, non sei. Eu creo que se non os pillas infraganti no momento... No, é complicado, claro, non? Digo, se hai cámaras, non? Pois non o sei, a verdade é que non sei se é unha zona que ten cámaras, pero eso saberá mellor a policía, pero máis alá de pillar os autores infraganti ou despois acabar averiguando quen son os autores, a min preocúpame máis que ese pensamento pois teña calado na nosa sociedade. Bueno, esperemos que se sea máis que circunstancial. Estamos coñecendo tamén estes días, señora Rozas, a expulsión de migrantes. Somos un pobo, unha cidade, unha capital de acollida para migrantes en distintas circunstancias que buscan un destino mellor, unha vida mellor. Hai un par de núcleos onde sí que sabemos que están acollidos, o antigo Colexio Juniors, que hai pois unha orde de saída deses migrantes de aí por circunstancias varias, e tamén do Monte do Gozo. Que está sucedendo? Estamos coñecendo que hai expulsións non tanto do Colexio Junior, sino en sí do Monte do Gozo. Pois, como se está a facer? Que non sei como se está desenvolvendo esta... Cara a onde van? É unha boa pregunta, cara a onde van? E por que está sucedendo isto tamén? Sí, por poñer un pouco en contexto, estamos a falar de refuxiados ou que teñan solicitado pois asilo de refuxiado de países como Mali, que é un país en guerra, ou de países como Mauritania e Senegal, que teñen unha pobreza extrema. Son 300 e pico persoas que están neses dous centros que comentabas, o centro do antigo Colexio Juniors e Monte do Gozo, e que levan desde o verán nesas instalacións. Tivemos noticias no Concello de Santiago de que probablemente a un 40% desas persoas lles sexa denegado a protección de asilo. Que significa isto? Pois isto significa que estas persoas van á rúa. Estas persoas van á rúa sen ningún tipo de prestación social que poda permitir a súa inserción social e laboral na nosa... Cando di van á rúa, van á rúa. Literalmente. A rúa de Santiago, ou a rúa de Levante, ou a rúa de Madrid. Pero van á rúa. Son expulsados desta instalación que estaba pois recollida como unha instalación para prestar esta protección de asilo. As súas solicitudes de asilo foron denegadas e, por tanto, quedan sen ningún tipo de recurso. Insisto no de ir á rúa, e dame igual case onde, aínda que use esa concelleira de Dereitos Sociais en Santiago, porque comprar un billete, como se está a facer, para ir ao Levante, é tamén condenar a esta xente a vivir na rúa, sesa no Levante, ou sesa en Santiago, ou sesa en Madrid, porque son xente que quedan nunha situación de abandono e desamparo sen ningún tipo de prestación, non? Entón, o venres pasado, pois saltou a información de que 7 persoas, que foron as que non quixeron adquirir un billete para irse a outro lugar, andaban sen ningún tipo de recurso habitacional por a cidade de Santiago, e establecimos un operativo para procurar un recurso habitacional. Despois da presión mediática, pois parece ser que finalmente van a estar no Monte do Gozo. Digo finalmente a medias porque nos consta que polo menos unha delas sí que se quedou pois sen acceso ao Monte do Gozo. Está nunha das opcións de aloxamento que lle ofreceu o Concello en colaboración co Foro de Inmigración e con Cáritas. E a situación a min pareceme moi grave, pareceme inaceptable. Non é unha situación que só afecte a estas 7 persoas,
que xa con eso xa sería grave, senón que o propio BOE do pasado venres pois volveu a publicar a denegación de asilo de outras moitas tantas. Estamos a falar de que se calcula que o 40% lles vai a chegar a denegación de asilo. Que vai a pasar? O 40% de 300 e pico persoas son moitas persoas. Que vai a pasar con esta xente? Vanse ver obrigadas a vivir na rúa da cidade que es esa. E isto, eu fago a pregunta, é isto realmente unha proposta de atender as persoas migrantes e atender as persoas refugiadas? Porque enchimos titulares no que se defendía pois que éramos un pobo solidario, que atendíamos as persoas e que acollíamos a persoas refugiadas, e agora que nos atopamos que a case a metade delas pois van a ser expulsadas e van a quedar sen ningún tipo de recurso. A min, sinceramente, pareceme que isto pon en cuestión os diferentes mecanismos de protección que hai de Estado para as persoas refugiadas e para as persoas migrantes. Pareceme inaceptable que persoas que non teñen competencias lingüísticas, que non teñen rede familiar, que veñan escapando dunha pobreza extrema, se atopen nesta situación. E a administración local, que é un concello, non ten ferramentas. A administración local ten unhas ferramentas moi limitadas, uns recursos moi limitados, xa sabedes, ademais, que son uns recursos sempre moi sobrepasados xa coas necesidades que xa podía ter o Concello de Santiago de forma estrutural desde fai tempo, co colectivo de persoas sen fogar que tiñamos xa na rúa, e dende logo capacidade para un 40% de denegacións de 300 e pico persoas o Concello de Santiago non ten. Pero sí que pois pusemos en marcha de urxencia o venres pasado pois todos os mecanismos que podan estar danos a man para intentar axudar e resolver o problema, non? Temos con diferentes entidades sociais pois prazas de aloxamento que non son tampouco unha solución, é unha solución transitoria, pero polo menos que a xente non quede na rúa. Pero insisto que creo que o problema é máis grave do que poda aportar o Concello de Santiago, porque estamos a falar dun número de persoas migrantes moi elevado. Son todos maiores de idade, non? Son todos maiores de idade, son xóvenes, moitos deles, pero si maiores de idade. E sobre todo creo que nos leva a unha reflexión de como atendemos as persoas migrantes no noso país. Quedan dos temas e prometo que o último é moito máis amable, pero hai poucos días na capital galega vivimos un suceso que nos impactou a todos no mercado de abastos. Dende aquí de novo o noso pésame, o noso cariño a familia de Antonio Costa. Como se sinte os responsables públicos do que aconteceu. Sabemos que hai dúas persoas detidas xa na cárcel a espera de xuízo. Falta seguridade, non é algo circunstancial? Que lectura fai dese tráxico suceso ocurrido hai pouco en Santiago? Bueno, eu creo que quedamos todos impactadísimos con ese suceso. Que quedáramos impactados tamén é unha mostra de que non é o habitual, de que todos e todas consideramos Santiago unha cidade segura. Eu son santiaguesa e creo que Santiago, pois, vivín en outras cidades e creo que Santiago é unha cidade amable, segura para vivir, pero lamentablemente, pois, aconteceu este suceso. Eu quero trasladarlle pois o meu pésame, como non pode ser de outra forma, á familia. Eu creo que actuar de forma alarmista cando acontecen cuestións como esta non nos fai un favor como sociedade, non? Agora mesmo está o tema en investigación policial, teñen que facer ese traballo e despois pois teremos e saberemos con detalle todo o acontecido. Pero Santiago é unha cidade segura, a Praza de Abastos todos e todas vamos a miúdo e creo que non é un lugar onde nos sintamos pois inseguros. Eu creo que hai que trasladar esa idea. Lamentablemente pois sucedeu un suceso que nos preocupa, por suposto. Isto puxo, aínda que sexa en alerta pola situación recente vivida, houbo tempo que había unha dotación policial específica, así o lembro, no capítulo nocturno e ata primeiras horas, que estaba no segundo lugar máis visitado de Santiago de Compostela, que o mercado de abastos. Pódese retomar, vaise mellorar
a seguridade en algún aspecto? Depende do propio mercado o ter seguridade? O mercado de abastos está xestionado, non se xestiona de forma pública, xestionase a través dunha concesión privada, esa concesión sí que conta cun equipo de seguridade. De feito, bueno, sabedes que o Garda que teñen, pois presenciou este atentado, presenciou pois esta situación, non? Eu creo, insisto, que é un caso puntual, e que non ten moito sentido actuar sen ter toda a información que agora mesmo non temos, non? E ademais as decisións teñense que tomar pois tamén en función do que acontece habitualmente e non do que foi pois un suceso puntual, porque insisto, Santiago é unha cidade segura, é unha cidade que habitualmente non acontece isto e por iso estamos tan impactados, non? Un tema máis amable para rematar esta conversa con María Rozas ten que ver con Talentia Summit, que é é unha proposta de diálogo, de emprego, de comercio, de dinamización. Ten tantos factores que foi todo un éxito, así o entendemos, e bueno, pois aquí no círculo de amizades que ten un servidor hubo xente que participou neste Talentia Summit. Non sei, que balance fai e para aqueles que lles pasou de longo, pois cando volverá de novo a ser unha realidade en Santiago e demais? O balance positivo, a verdade é que foi un éxito esta edición, que superou as cifras das anteriores. O Talentia leva desde o mandato 2015-2019 operativo, non recordo exactamente que ano, pero sí que leva máis de 8 anos celebrándose. Este ano pois superamos todas as expectativas, de feito non sabemos por que superamos tantas as expectativas que tiñamos, porque foi un éxito total en todas as súas patas, non? Ten unha pata de formación que considerábamos que iba a ser interesante, pero que foi máis interesante do que nos esperábamos, porque tivemos unha demanda absoluta onde as prazas formativas esgotáronse en tempo récord nas primeiras horas. Tiñamos 3.320 prazas formativas e quedousemos xente na lista de espera, de que non pudo pois optar esas prazas. Ademais, o interese foi case en todas, non é que houbera un tipo de formación máis interesante que outras, senón que case todas pois, chegaron ao foro do 100%. Tiñamos tamén diferentes ofertas laborais, en concreto eran máis de 400 postos de traballo que se ofrecían. A día de hoxe os datos que temos é que se realizaron máis de 1.000 entrevistas con empresas, das 82 empresas que ofertaban postos de traballo, e que se enviaron 2.000 e pico currículums. Que nos queda agora por diante? Pois facer o balance e a comprobación máis a medio prazo de como vai resultando en postos de traballo concretos esas entrevistas, non? Ese será un seguimento que fagamos nos próximos meses de cantos postos de traballo pois, se conseguiron a través do Talentia. Pero sí que a primeira valoración, o primeiro balance que facemos a unha semana do evento é moi positiva. E xa a derradeira, haberá orzamentos 2025? Ui, espero que sí. Sí, eu espero que sí. Bueno, xa sabedes que a situación económica do Concello de Santiago é unha situación complexa pola tensión que hai dos ingresos que levan conselados moito tempo e duns gastos que, ao contrario, vense incrementados, porque bueno, pois o coste da vida tamén nas administracións públicas non é o mesmo agora que fai 8 ou 10 anos. E, sin embargo, os ingresos pois, continúan sendo moi similares, non? Da mesma forma que a calquera de nós, pois, cando facemos unha obra no noso domicilio non nos costa agora o mesmo que fai 10 anos, pois calquer obra pública tamén se viu incrementada, ou calquer servizo que tamén pois ten un incremento nos seus costes. Neso está o Concello de Facenda, o meu compañeiro de goberno,
intentando pois asustar toda esa situación para ter orzamentos canto antes. Esperemos que sí, que canto antes teñamos orzamentos, pois será unha boa noticia para todos, porque se poderán iniciar políticas que están pensadas para o 2025. Están en diálogo co portavoz do Grupo Municipal Socialista e o seu equipo, Gonzalo Muiños e compañía. Son os que ostentan a responsabilidade de apoiar ou non estes orzamentos. Así o entende Compostela Aberta e o BNG? Sí, Compostela Aberta entendemos que o Partido Socialista ten que ser ese socio prioritario a hora de negociar uns orzamentos. Creo que é máis sinxelo chegar a un acordo entre as tres forzas que se poden considerar progresistas do Concello de Santiago, Compostela Aberta, Partido Socialista e Bloque Nacionalista Galego, que poder chegar a un acordo co Partido Popular que marca máis distancias non só en cuestións de principios e de políticas públicas que a facer, senón tamén na oposición que está a realizar, non? O Partido Popular non está a realizar en Santiago unha oposición constructiva, ao contrario, está a facer unha oposición totalmente destructiva, e basta con ver todas as súas intervencións que realiza e cales son as súas preocupacións. O único que lle preocupa é facer críticas sen fundamento, nunha atitude bastante, ademais, pois irresponsable. Eu, dende logo, neste ano e pico non lle vin ningún tipo de proposta que podera decir, vale, é unha proposta para mellorar a nosa cidade. Pois esta é a impresión que ten en distintos asuntos que fomos narrando. Graciñas a tenente alcaldesa María Rozas por vir ata aquí. E nada, que vaya ben, ata a próxima. Un placer. Graciñas. Ata a próxima. Grazas.